a súa sede en Verín, no sur da provincia de Ourense, que vai facer o ano que ven 20 anos, que dende o principio tiña un criterio ben definido que era vincular a recuperación das razas antigas en peligro de extinción de vacuno mediante un método de produción que é un método de produción ecolóxico en ganaderías extensivas. É de ámbito provincial, na cooperativa, pero tamén comercializa a produción ecolóxica de colaboradores fora da provincia. Anualmente, as pretensións para este ano vamos rondar aproximadamente 600 xatos e vacas e uns 200 cordeiros. O noso ámbito mercantil dentro do Estado español por un criterio de proximidade, eficiencia enerxética e tamén unha cuestión ética e filosofía medioambiental, aunque tamén é certo que en algún tempo intentouse exportar. Nos traballamos con ganaderías extensivas en produción ecolóxica. Temos aproximadamente unhas 2.000 cabezas que ocupan unhas 4.500 hectáreas de terreo. Pois a nivel Galicia representamos o 30% da superficie ecolóxica e o 30% tamén do censo galego destas razas autóctonas en peligro de extinción. E a nivel comercial vimos sendo un 60%. Fomos algo máis, chegamos aos 75%, pero ahora, afortunadamente, hai máis experiencias en ecolóxico, entón baixamos a nosa cota. A nosa ganadería media, as pequenas veñen tendo unhas 150 hectáreas con 100 cabezas e as máis grandes podemos chegar a 600 cabezas en 1.000 hectáreas, cando nos movemos. A nosa singularidade, como xa dixen, é traballar con razas autóctonas, ourensanas. Se vas pasando as diapositivas, vemos onde están situadas as ganaderías en toda a provincia. Sigue pasando, fai favor. Aí temos. As razas autóctonas son 5 e cada unha se foi ao longo dos séculos adaptando a unha zona, a unha comarca da provincia de Ourense. Así como vedes aí, temos a Limia na zona da Lagoa da Antela, a Limia, temos a Caldelá na zona de Castro Caldelas, no Cezo Ourensán, a Vianesa na zona de Couso Frieiras, a Frieiresa na comarca de Couso Frieiras, a Vianesa na zona de Viana, e, por último, a Cachena na zona do Xurés. Característica principal é a adaptación á zona e un mellor aproveitamento do que é a flora son censos desas razas. O que nos supomos a nivel de total, podes pasar, se queres. E aí temos. Como vedes, son poucas, sempre falamos de un número pequeno de cabezas, por iso están en peligro de extinción. O que vos estaba contando, que son razas adaptadas a zonas, por lo tanto, fan un mellor aproveitamento do que o territorio, tanto a nivel vegetativo como adaptación ao clima, a orografía, etc. Que nos aportan en positivo estas vacas? Pois axúdanos ao mellor aproveitamento do monte, contribuyen a reducir a masa forestal que como todos sabedes, acaba xeralmente en incendio forestal. Pois este ano aquí sufriuse na provincia de Pontevedra, pero nos en Ourense sufrímoslo todos os anos, o sea, que xa un mal endémico. Aí
O que van desvendo nas diapositivas son as fotografías das distintas razas, para que vos fagades unha idea gráfica do seu aspecto. Vai pasando. Aí temos, estas son fotografías das ganaderías de Biocop. Elas véndelas en distintos ambientes. Por exemplo, un exemplo importante, a raza limia, ao ser originaria da zona da Limia, na zona da Limia é unha zona húmeda, é unha zona con moito pasto verde, polo tanto son vacas máis corpulentas, con un aspecto máis grandote. Mentras que unha vaca, unha frieiresa, son vacas máis un poquinho de zonas máis pobres, e a mellor adaptada de todas as zonas máis pobres e de pastos arbustivos sería a cachena, que é a máis pequena delas e a máis rústica. O ser vacas rústicas tamén leva consigo de que sean máis resistentes, máis autoinmunes, e polo tanto non teñan necesidade de utilización de zoosanitarios. E aparte, o feito de vivir, de estar ben adaptadas á flora, elas mismas procuran ese alimento, por así decirlo, esa erva medicinal que necesitan, o que teñen a súa disposición no monte, vale? Despois tamén non necesita do veterinario para os partos, porque elas pairen solas, amamantan solas, apenas teñen a intervención da mau do gandeiro. O gandeiro limítase prácticamente a vixilalas e a procurar que estén sanas, teñan comida suficiente e bebida, vale? Entonces, os rebaños están sempre en extensivo, en libertade, os becerros están cas nais todo o tempo, polo tanto poden amamantarse e estar sin estrés. Son animales, por así decirlo, que viven en liberdade e unha certa felicidade, non? O único que se lle fai é no final da vida a esos becerros, antes do sacrificio, uns meses antes, recóllense 2 meses aproximadamente, se lle fai un recebo por unha cuestión comercial para que teñan infiltración de grasa na carne, porque senón serían animales moi duros a hora de comelos. Sei que son así fuerte, pero é así. Entonces, faise o recebo antes do sacrificio. Biocop tamén xestiona ese sacrificio e esa comercialización. Acaba o ciclo, vale? O que se intenta desde a cooperativa sempre é darlle valor a esos becerros que non teñen esa conformación comercial que tería un animal seleccionado cárnico, é dicir, con formacións máis anchas, máis engrasadas, e con esta comercialización por parte con esta pechada do ciclo, dende a cooperativa se lle dá valor a esos becerros que non terían tanto valor comercial, vale? O que se intenta é vender un produto diferente, vender un produto con un aspecto diferente, con un sabor diferente, con unha nariz diferente, vale? Sobre todo, vender un produto sano, sin residuos. Así, para facervos un resumen, nos o que vendemos, na nosa venta, nos facemos venta directa, venta a restauración, venta ao consumidor final particular, vendemos a intermediarios, bueno, vendemos a todo aquel que nos compre, vamos. Vendemos en distintos formatos, e a ver se vos resumo, que non chegaches adiante, avanza, e que temos moitas fotos. Os sistemas que temos de venta son canales, medias canales, dar fresh. Non sei se alguén
consumiu un produto de Biocop. Deixeivos aí arriba uns tríticos para que vexades o que nos temos a venta. Entón, son os distintos sistemas de venta. Podes pasalos hasta chegar as fotos. Este son unha peza, un solomillo envasado vacío. Son distintas pezas. Según o cliente, pois así lle ofrecemos, nos adaptamos á necesidade do cliente. Vale. O sistema das FRES é un sistema que lle chamamos de venta compensado e é para as familias, de forma que no pack compensado vai un pouco de cada parte dese becerro para valorizar todo o que é o conxunto do canal, porque senón temos esa tendencia de ou só compramos filetes ou só compramos solomillos e o resto non o queremos. Entón facemos o que é o pack compensado, vendemos un pouco de todo e o precio é único. E os formatos das bandexas é de forma, a cantidade está pensada para familias pequenas de forma que unha vez que se empeza se acaba, 400 gramos, 300 gramos, para que non queden as cousas empezadas, non se estropeen. Tamén vendemos a colexios, creo que tendes aquí mañán, ou a Caracola, cando ven? Mañán, Caracol é un cliente noso. Para terminar, direivos que ofrecemos dende Verín Biocop sostenibilidade, ofrecemos saúde, ofrecemos calidade, ofrecemos paisaxe, ofrecemos patrimonio xenético e, sobre todo, ofrecemos armonía. O que buscamos é que cada vez existan máis ganaderías que utilicen o monte que está baleiro, que é o único que produce lumes no verán e que ten potencial para que a xente viva no rural con dignidade e con sostenibilidade. Nada máis. Realmente somos labregos, somos 5 labregos, cada un ten as súas fincas. Básicamente é agricultura de horta e hasta ahora tiñamos algo de froiteira, tiñamos mazán, pero bueno, ahora a finca ardeu cos lumes e a finca de maceiras pois matemos. Entonces, que é Nutrenbio? Bueno, Nutrenbio é unha sociedade cooperativa galega, creouse no ano 2015 e realmente somos agricultores certificados polo Consello Regulador de Agricultura Ecolóxica de Galicia, que comercializamos basicamente produtos en fresco. Estamos agora con outras experiencias, temos unhas experiencias tamén de conserva. A sede social de Nutrenbio está en Salvaterra de Miño. Tuvemos que pasar outra fase, estuvemos primeiro no baixo dunha casa, porque cando se fundou Nutrenbio, o único que había era o capital social dos socios, que se puxo, 4 socios fundadores, entón fixeron un capital social de 1.000 euros cada un, e empezamos montando Nutrenbio a base de negociar, porque non había suficiente liquidez, non había financiación tampouco, e se crea Nutrenbio basicamente co capital social dos socios, que foron 4.000 euros. A partir de aí se utilizou a negociación pura e dura. Tuvemos que negociar primeiro un local que non nos cobran un alquiler, porque non nos conocíamos moi ben os socios, non tiñamos hábito de traballar en comunidade, e, bueno, tuvemos a gran sorte de que alguén nos ofreceu un baixo durante 1 ano e 3 meses, e para nós foi a clave, ese señor que tuvo esa delicadeza de prestarnos ese baixo a cambio de nada. Entón, aí estuvemos 1 ano e uns meses,
pagando só o recibo de luz. E iso nos permitiu coñecernos e nos permitiu realmente dar o seguinte paso, que sería marcharse dali, non? Porque tamén non era unha cuestión de quedarnos ali para sempre co home, non? E, bueno, ese paso foi o ano 2015, todos estamos ali, parte do ano 2016, e no ano 2016, bueno, tuvimos a oportunidade tamén de irnos en este caso, un polígono, encontramos ali unha nave a un precio asequible, e neste momento ali estamos, non? Como funciona Nutrenvío? Bueno, Nutrenvío funciona desde esa base de que non hai ninguén asalariado, non temos traballadores, non podemos tampouco, e os traballadores somos os propios socios. Todos os socios teñen funcións, teñen as unidades de traballo, non? Que nós lle chamamos unidades de traballo. Eu son responsable de compra e venta de produtos, tanto a socios como a terceiros. Levo tamén parte da comunicación, ainda que calquera socio pode facer unha comunicación, pero os outros socios, pois hai un que leva empaquetado, hai un socio que leva atención ao cliente, pois hai unha socia que leva todo o tema de contabilidade, e todo o traballo o fan os socios, obviamente, non? Se fai unha reunión cada mes, en este momento, houve anteriormente, era cada semana, pero, bueno, en este momento estamos xa nunha reunión cada mes, e son reunións de traballo, para ver cada un como está indo e cuáles son as prioridades. Somos moi novos en relación con a cooperativa, estamos escasamente en 2 anos e medio de traballo, non? A experiencia é boa, con moitas dificultades, pero tamén con moitos éxitos detrás e con moitas alegrías, basicamente. Basicamente o que facemos é cada socio ten as súas explotacións propias deles, só hai unha pequena organización para producir, o sea, intentamos non producir todos o mesmo, senón que o que tendemos a diversificar, pois se algún planta tomate, pois o outro ten que plantar pementos, e se un planta pemento italiano, pois o outro planta flor comestible. Vale. Intentamos buscar esa diversificación e a organización desde a base, desde a produción. O que facemos é moi sinxelo, o sea, o sábado, durante os xoves mandamos un comunicado de existencias de todo o que hai na cooperativa aos nosos clientes. Eu o sábado me poño en contacto con eles e tamén a través dos ordenadores de internet e todo isto para ver que pedidos fan falta, e logo o que máis traballo me dá é facer o reparto equitativo entre os socios para ver onde se saca cada cousa, non? Aí, bueno, estamos facendo a man en este momento, que nos dá un xollo brutal, pero, bueno, xa temos un proxecto en marcha, e neste caso sí que a administración arrimou algo aí, arrimou algo ombro, e se está informatizando o proceso de Nutrenvío desde campo hasta a factura final, vale? Que non hai xa que andar aí distribuindo a man, non sei que quanto, non? Iso é algo que se está facendo xa. Cales son os obxectivos de Nutrenvío? Bueno, Nutrenvío, cando, a verdad que houve moitas reunións antes de Nutrenvío, e, bueno, nós unha cousa que queríamos mellorar basicamente era a vida nosa. Nós levamos facendo agricultura biolóxica desde o ano 2006, levamos en agricultura desde o ano 2000, e vivimos desto, somos socios, que os socios de Nutrenvío vivimos da agricultura, o sea, non temos outra actividade, e basicamente nós o que queríamos mellorar a comercialización, porque para nós producir e comercializar nos supuña un esforzo moi grande. Un esforzo moi grande, incluso a veces que non nos apetecía. Vamos, o sea, que te levantas pola mañán e ter que ir repartir a Vigo, ter que ir a Santiago, clientes como chamabanche de Coruña e pero non podemos atender. Para nós, para Biochousa concretamente era imposible, non? E o resto dos socios pois están na mesma línea, non? Producir sí, pero xa o de ter que andar vendendo como que non. E tamén unha cousa que estábamos vendo era para nós era que a agricultura como que o campo te secuestra un pouco, non? Que parece que, Dios mío, temos esta actividade, temos estos clientes que non nos podemos deixar, non podemos parar unha semana porque parece que se os paras van ir comprar a outro e logo xa non van ir a comprar. Estas roturas nos perxudicaban moitísimo, non?
E iso pensábamos que, ao mellor, se o facíamos entre varios, sí que podíamos permitirnos esa trayectoria, non? De, bueno, somos varios e uns que se vayan a descansar de vacacións ou unha baixa laboral ou que sexa, pero que a actividade continue. Entonces, mellorar a vida nosa era moi importante para nós, as condicións de traballo e de tempo. Tamén outra condición que tiñamos como objetivo era mellorar a oferta. Ahora eso non sigue pasando tamén, pero bueno. É que a veces estás vendendo e de repente te rotura de stock. Tamén hai veces, sí, é certo que tes moito calabacín e non has vendido. Pero sí que pasa o contrario, o sea, o contrario é máis grave todavía, porque cando tes clientes que queren comprar e que queren pagarche por algo e tú non eres capaz de chegar, ou non o tes, non? Eso era un objetivo tamén, é un objetivo no Nutroenvío. E, por suposto, a logística. Como productores, íbamos a repartir a Santiago, íbamos a restaurantes concretamente, porque un dos produtos que se fai no Nutroenvío pois son aromáticas, flor comestible, aromática, horta tradicional, horta alternativa, como pode ser a cedera, ruibarbo, borraja, e cousas así que un pouquiño che demandan os cociñeiros, non? Tiñamos demanda e era imposible, o sea, era imposible chegar, e tampouco era posible negociar coas empresas transportadoras, porque os abusos nos precios eran brutales. Nos íbamos a negociar con calquera delas e, pois, para ir a Santiago, pois, se cobraba unha barbaridade que non era viable mandar, vale? Tamén foi un objetivo o acceso aos novos puntos de venta. A veces nós tiñamos produto que non dábamos vendido e nos encontrábamos con xente, pois a mellor en Lugo, na Coruña, que agora estamos vendendo en Coruña, que che estaba pedindo ese produto. Pero, dicía, sí, pero que non se pode levar alá. O sea, cliente insatisfeito e produtores insatisfeitos, non? Por non acceder ao mercado, non? E tamén veíamos unha cuestión, e agora é como objetivo, e que nos estaba pasando, que agora estamos intentando arreglar, que é a cuestión de a transformación do produto propio cando hai exceso na produción. Neste momento hai exceso, a veces se dá por exceso de produción en tomate biolóxico e ao final que acabas botando as galiñas ou os animales da casa, non? Nos costaba moito acceder ao envasado, non? Por qué? Porque a mellor realmente tiñas un exceso de produción, pero tampouco era un exceso brutal. E ofreces a un envasador e dicíache, pero que tampouco é tanto, se me ofreces unha tonelada, pois ben, se negociamos, e vale, pero que tampouco tiña tonelada, o sea, me sobra, pero non é tanto. Entonces, estos eran uns obxectivos que sí que nos queríamos vencer, non? Porque levamos aí tempo, pois, traballando individualmente, como Biochousa, concretamente, como comunidade de bens, non? Estas situacións con o Nutroenvío melloraron todo. O sea, foi a Nutroenvío en isto si o arreglou. O arreglou, pois, neste momento, a mellora nas nosas vidas sí que mellorou, porque neste momento somos 5 socios, ainda que vamos a perder un xa seguro, porque se queimou a finca de Maceiras, a plantación de Maceiras, unha terra de Maceiras quedou arrasada polo lume, e este socio probablemente se vaya, e quedaremos 4. Pero en este momento, pois, un socio se vai de vacacións ou deixa de vir por baixa laboral e a comercialización continúa, nada se para. E cando este socio volve, cando un socio volve a Nutroenvío, todo está funcionando. Entonces, isto é, para os que levábamos tempo en horta, é unha gran satisfacción, non? O sea, saber que te vas e que nada se queda polo camiño, non? Que aquel traballo que pasaches, hai alguén que o está intentando manter aí, para cando ti volvas te acoplas e se vai outro. Isto é unha mellora brutal. Para nós é dicir, madre mía. Unha das grandes melloras tamén que se conseguiu é a negociación cunha plataforma, unha repartidora. Nós concretamente temos Integra, seguimos discutindo con eles, non parou a negociación, é imposible. Non se lle pode deixar a guardia, ademais. Hai que estar aí sempre, é increíble. Nós conseguimos un gran precio con Integra, non o conseguimos o primeiro día, nin o segundo, conseguimoslo a base de decirle que non estábamos de acordo co precio,
que nos parecían uns saboteadores, que nos parecían chunguísimos, que malos sodes, e a base de chamalo, non estou de acordo, a base de decirle que íbamos a vender, que tiñamos que salir ao mercado, que tal, pois conseguimos un gran precio, tanto a nivel Galicia como a nivel Península Ibérica. Entonces, aí conseguimos algo moi importante que neste momento conseguimos por produto en calquer punto da península. Vale. Entonces, de aí se mataron como dous paxaros dun tiro, ¿no? Como di a frase esta, ¿no? Que era que nos retiraron a nos do reparto, ¿no? Que antes era tedioso. Eu repartín por Vigo, a domicilio, a tendas, un minuto. E estas cousiñas desapareceron todas, non? Agora vas a Integra, deixa os paquetes e arreglado está. E este ano nos perdemos unha cousa que é o contacto directo co cliente. E este ano volvemos a recuperar, porque nos demos conta de que perder o contacto que isto estaba moi ben, pero que tú non podías perder o contacto co cliente. Entonces, este ano que fixemos montamos un posto fixo de venta no Mercado Progreso en Vigo. Estamos no centro de Vigo, no Mercado Progreso, que é un mercado central, e aí conseguimos un posto, que nos costa cartos tamén, pero nos dá fluidez en precios e nos dá fluidez na comunicación directa coa persona que van a comprar, non? É unha información para nós moi valiosa, porque nos dá información de sempre un aspavento dicindo cando dices o precio, dices, uf, ou se dá información de eu pago por isto, eu quero isto. Entonces, eso sí que che dá moita información e che dá ese calor do que é o cliente, non? Ese calor humano de que no Tremío aí eu había descuidado, o sea, non se había percatado deso, pero agora sí volvemos a recuperar, non? Un posto fixo. E pouco máis, dicirvos que temos os clientes segmentados, traballamos para a hostelería, vendemos en calquer punto da Península Ibérica, traballamos ao particular directo, a casa, temos domicilios en Madrid, o sea, xente que en Madrid nos está comprando unha caixa de horta, e distribuímos a toda Galicia. E tamén a tendas especializadas. Moitas gracias. Somos una asociación de consumo, por fin hablamos desde los consumidores. Somos una asociación sin ánimo de lucro que llevamos 24 años de vida. Somos 1.200 personas socias y 1.400 beneficiarias. Y habitamos hace un año un local de 600 metros cuadrados que nos ha llevado mucho tiempo planificar, pero por fin lo hemos conseguido. En nuestro espacio hay 4.000 podemos encontrar 4.000 productos, de los cuales 300 son graneles, 100 son de productores directos, 30 de Álava y 60 de un entorno como máximo de 150 kilómetros de distancia. La facturación anual es de 1,5 millones de euros aproximadamente y el equipo de trabajo lo componen 11 personas que completan entre ellas 9 jornadas laborales. Realizamos también unas entre 25 y 40 actividades al año y la cuota de entrada en nuestra asociación es de 180 euros y luego una cuota anual de 20. También cada socio se compromete a colaborar con 2 horas de trabajo voluntario al año, aunque nos resulta muy difícil la gestión de este trabajo. Los productos solo pueden ser adquiridos por los socios de Bioalai y Cristi. Tenemos una zona con productos frescos de tanto frutas como verduras. Luego tenemos una dinamizadora en la asociación que tenía que haber venido hoy a presentar esto, pero por un accidente de bici se ha tenido que quedar allí y por eso hemos venido nosotras. Ella organiza cada semana un montón de actividades a lo largo del mes, de reuniones de grupos, conferencias, para concienciar, para aprender nuevas cosas.
Y luego, en la parte de la zona social de nuestro local tenemos un espacio para los juegos de los niños, tenemos también una cocina, tenemos un punto de intercambio de semillas que en colaboración con la red de semillas de Euskadi, y hasta el mes pasado también tenían un punto de información Goyener, que es una cooperativa de consumo de energías renovables, pero al aumentar tanto su número de socios ya tienen su propio local, así que nos han dejado. Nuestra asociación también tiene un huerto dentro de la red municipal de Vitoria-Gasteiz. Está diseñado con criterios de permacultura y un grupo de personas voluntarias trabajan en él, pues comprobando lo que es el autoconsumo, para saber que hay más formas de consumir que la compra, y luego pues también para entrar en contacto con la naturaleza, con la tierra y recibir sus dones, y para saber lo que es planificar el trabajo en grupo y sacarlo adelante, que es complicado también. La historia de Bioalai, pues hemos recorrido un largo camino con subidas y bajadas, luces y sombras. En 1993 el acceso al producto ecológico era muy complicado, tanto por su poca variedad y por el precio. Entonces un grupo de 30 personas decidió crear un grupo de compra, alquilamos un local y empezamos a hacer pedidos conjuntos. Se daban situaciones muy paradójicas, como por ejemplo que los huevos viajaban 500 kilómetros hasta llegar a nuestro local. Y eso en principio no era nada ecológico, pero en cada momento tuvimos que jugar nuestro rol. Luego, cuando se creó la demanda, hubo productores que pudieron arriesgarse a producir huevos ecológicos y ya pudimos comprarles a ellos, y estaban cerca de nuestra asociación. Cada vez hay más gente. La realidad de 2017 es que somos 1.200 personas con unos criterios de compra muy diferentes, con un nivel de conciencia sobre la ecología diferente también. Hay gente que viene porque está enferma o porque está de moda consumir ecológico. Por otra parte, el sistema de comercialización ha cambiado, han entrado las grandes superficies, podemos encontrar producto ecológico en cualquier sitio con el sello, pero ahora el sello no nos garantiza lo que nosotros queremos, sino que no es un síntoma ni de que se respeta el producto ni de que se respeta la tierra. Por eso tenemos que ir más adelante, ¿no? Entonces, el consumo sea ecológico y sea a la vez un bien social no debería ser lo extraordinario, sino que debería ser lo normal. Y ese es uno de los objetivos que tenemos como consumidores. Por eso hemos empezado... ¿cómo hacemos para acortar canales y cómo hacemos para que nuestra relación con los productores sea más estrecha, más fluida? ¿Cómo creamos redes? Ahí vamos, estos son puntos en los que estamos trabajando desde Bioalai para conseguir esto que os acabo de decir. Por un lado están las políticas económicas. Los productos que son de productor directo se les carga un 10% al precio que ellos nos establecen. Por ejemplo, aquí hay una mujer que tiene un caserío en Carranza, que es una población a 100 kilómetros de Vitoria,
que nos vende en la tienda de Bioalay, un socio la puede comprar por 1,03 euros el litro. Y esta mujer, desde Bioalay le pagamos a 90 céntimos el litro, cuando un productor de leche en Euskadi convencional está cobrando 34 céntimos y en el resto del estado no llegan a 30, no sé cómo estará aquí. Luego la segunda es la visibilización en etiquetas. Hemos elaborado unas etiquetas en las que, aparte del nombre, o sea, el producto que es, la variedad y de dónde procede, tienen un espacio para que cuando es el productor directo pongamos su nombre, y a la vez estamos poniendo unos carteles con la foto del productor y algunos datos de su producción, para que veamos la cara del que está trayendo la alimentación a nuestras casas. Luego, por otro lado, tenemos unos carteles de temporada en los que figuran las frutas y las verduras que cada temporada se producen. Hacemos visitas a los productores, tenemos un mapa en el que se puede comprobar que en un radio de 150 kilómetros podemos llenar la cesta de la compra, tanto verdura, fruta, leche, pan y carne también. Y bueno, también hemos empezado a hacer una planificación con los productores que Cristina os va a explicar. Y ahora estamos en ese proceso para mejorar la relación dentro de ese ecosistema que somos los productores y la parte consumidora, ¿no? Se está elaborando un protocolo de compra, estamos en un borrador, y paralelamente a esto también hemos empezado con la reflexión sobre los SPGs, porque pensamos efectivamente que el sello hoy en día está muy bien porque certifica que un producto es ecológico, pero no certifica lo que queremos, que es un poquito más allá. ¿Ah? No, solo decir que además de las personas trabajadoras, todos estos grupos de gente que son socios están trabajando también en diferentes comisiones, digamos, para que la cosa funcione. Y saluditos de todos ellos. Ya está. Concretamente vimos de aquí, desta ladeira orientado ao sur, no Val do Arnoia, e aquí comezamos fai 5 anos agora, pois o longo proceso de rehabilitar unha casa que adquirimos ali, porque ningún dos dous somos do Concello, non? E de empezar a vivir da terra, intentar vivir da terra aí. E montamos aí o apiario e as hortas que traballamos, non? A terra que traballamos. Aquí, pois, a parte do proceso no que estamos agora de rehabilitación, que é arrumar o almacén para meter aí as verduras e o material apícola, quitar o mel e todas estas cousiñas. Bueno, pois estes son parte dos nosos animais e entendemos que no sistema agroecolóxico deben ir sempre incluídos os animais. Intentamos facer de maneira que compremos os menos insumos posibles, o sea, non ser nada o menos dependiente posible do exterior, e para ello facemos os nosos propios estercos e traballamos con tracción animal, que é unha das partes fundamentais do noso proxecto. Ao principio, no 2013, un proxecto moi... llevamos pouco tempo, compramos un tractor para abrir as terras, pero non nos solucionaba moito dos problemas que tiñamos, que era o laboreo entre cultivos, nos compazaba moito as cabeceiras das fingas, perdón, me pone nervioso. Entón, pois, decidimos así un pouco ao tolo vender o tractor, comprar un cabalo de tiro que estaba medio maestrado e me fun a formar ca Asociación Portuguesa de Tracción Animal en Braganza, fixe un curso dunha semana e a raíz de aí, pois, empezamos a traballar ca eu. Ao principio foi un pouco así de baraxuste, pero, bueno, pouco a pouco as cousas van indo mellor.
Aí, por exemplo, elaboramos as terras desde o principio, non utilizamos ningún tractor, con a vertedera, e ali, por exemplo, estamos sementando as patacas, que fai un traballo moi fino, moi eficaz, e non hai ruídos de por medio, e, sobre todo, que cuida moito a terra. É unha das cousas mellores que ten, non? Bueno, este é o noso colmenar que temos ao lado da casa, tamén as fincas están moi cerquiña da casa e o colmenar tamén. Entón, nos temos que desplazar bastante pouco e tamén reducimos costes. Para non ser algo moi importante, non só é producir moito, sino tamén intentar reducir os costes ao máximo, non? Pois intentando ter sementes propias, os adubos e así. Comercializamos todo en botes de kilo e medio kilo, non vendemos a granel. Bueno, este ano foi así unha producción pequena que foi moi malo o mel en Ourense. Coa marca Bellas Algas? Si, esa é a nosa marca. Non sei, este ano casi non... Un pouco menos. Non houve mel, non? Un pouco... Por a contra non houve mel, pero a horta polo menos estaba aí, non? O que ten diversificar e ter polo menos dúas cousas. Esta foto dos semilleiros, intentamos facer tamén casi toda a planta que utilizamos, facemos los de semilleiros, temos mellor calidade de planta e tamén abaratamos os costes, non? Este sistema de traballo que temos todo a regos, tamén para traballar doado coa atracción animal, coa agua entre os regos para deservar, para aporcar, para facer diferentes laboreos. E tamén este ano conseguimos por o rego por goteo, que é algo que mellorou moito a produción, porque hasta agora tirábamos da auga que había nas leiras, coa mangueira, foi un gran avance este ano e notose tamén como tiraban os produtos e como saían en produción. Sí, bueno, contar tamén iso, traballamos alrededor dunha hectárea de terreno, para situarvos na produción que podemos ter. Todo de exterior, sin invernadero, e as terras cedidas polos veciños, e así, esta é unha foto da horta de outono que temos agora, e vamos tamén evolucionando desde o comezo a intentar asustar un pouco o tipo de cultivos que pomos, según a venda que teñen, onde os vendemos e cantidade, que isto é moi complicado, non? Porque a veces decimos, aquí non temos nada, vamos a vivir desto, e outra vez decimos, temos que buscar onde vender, que temos moito. A veces non sabemos. Non se sabe ben. Temos moito, temos pouco. A veces, é algo que leva moito tempo. Temos que andar asustándonos, a ver cantos producen, non? Tamén este ano estamos sacando máis datos de venta, de canto estamos sacando de cada cultivo, eso vai mellorando. A actualidade temos máis de 20 produtos distintos que cultivamos de horta, aquí vedes uns poucos, e digamos que a cenoura é o noso produto estrella, por así decirlo, non? Un produto que non todo mundo ten fácil na horta, non se dá tan ben, é un produto difícil ou traballoso de facer, están moi ricas cando están boas, entón a xente nos dice, ai, nunca facía tempo que non me sabían tan ben as cenouras, e xa os temos enganchados, volven ao mercado, é a clave a cenoura. O noso secreto, contámoslo aquí, podese contar, non? Sí, tamén dicir que estes anos atrás estamos vendendo sin estar dados de alta. Estamos dados de alta no servicio de venda directa, no SEBEDI, pero este ano o proxecto foi xa un pouquiño a máis e nos decidimos a darnos de alta, eu particularmente. Sí, accedimos á axuda da incorporación, que tamén con eso, bueno, invertimos un pouco nun pozo de barrena, riego por goteo, cosas así. Pero claro, lanzarse a todo eso desde un principio é moi difícil. Entón, por un lado, estás como inseguro porque eso, non tes seguridade social, pero empezar sin saber nada non se pode tampouco. Entón, pois eso. Sí, tiramos estes anos, desde o 2013, que empezamos a ter un pouco máis en serio, pois vendendo no mercado local, un grupo de consumo, donde accedían a que non estiveramos dado de alta e tamén dándonos a coñecer e demais. Agora xa temos eso avanzado, digamos, e xa non damos un paso... Sí, como que fixemos primeiros clientes, apuramos. Casi, e despois nos aventuramos a dar a... Vale, vamos a analizar un pouco os diferentes sitios onde vendemos, os pros e os contras de cada un, así por riba. Temos 5 minutos. Sí, vale. Bueno, vendemos no Colexio de Xunqueira, no do infantil, e isto foi unha aposta que fixemos no 2015, ofrecendo o noso produto a 3 colexios da contorna, porque sempre nos gustaba vender o máis local posible. Os 3 nese momento accederon a que sí, que estaban dispostos a comprarnos, entón nós, nese punto, que viñamos dunha horta bastante diversa, cambiamos a por unha horta menos diversa, con 6-7 produtos que eles, bueno, pues nos podían coller máis, pataca, cebola, bueno, son así, uns tacos máis fáciles de traballar. Se guardara ben, conservaron. Eso foi no 2015. No 2016, cando lle fomos a vender, dos deles nos dixeron que o precio era moi alto, cando xa, bueno, xa faláramos un pouco, que unha cociñera non estaba disposta a pelar patacas
nin cenoura nin nada, que prefería comprar as congeladas. Foi así un pouco a cousa. Entón, pues, nos quedamos só con este cole. Os pros e contras de venderlle a un colexo. Os pros son que están moi cerca, a 5 km, polo que os desplazamentos son mínimos, incluso veñen a veces a recollernos as verduras á porta. Depois, a empatía co proxecto mutuo, porque eles buscaban un produtor cercano, unhas produtoras, e nós nos gustaba venderlle as crianzas por do lugar as verduras, non? Despois, é pouca cantidade, as cousas negativas, pois son 70 comidas. Claro, os concellos de Ourense son como pouca xente, nos Allariz e 4 máis por aí, e damos un 30% no prezo sobre como vendémonos directamente. O sea, é o que máis lle baixamos de todos. Outro punto de venta que saiu a pouco a raíz de que a negativa dos coles, dixemos, bueno, temos a horta posta, hai que vendelo. E como xa houve varias tendas en Ourense que nos contactaran fai un ano ou 2 anos querendo o produto, nos dicíamos que non estábamos interesados nese tempo, pero volvemos entón a ofrecer o produto e a volver. Diz que en Ourense tamén, dun tempo para aquí, están saindo un montón de tendas novas, que é algo positivo, pero que tamén empezan a facer competencia entre elas. Non saben, abren máis e máis e non saben hasta cantos consumidores hai, cantas tendas máis pode haber na cidade, non? E levamos como a 4 tendas, máis ou menos, que temos en Ourense. Facemos pedidos semanais, os martes imos alá, que é algo positivo, aceptan non ter selo, porque non dixemos, non estamos certificados co CRAEGA ni nada, de que seguimos as premisas da agricultura ecolóxica, da agroecoloxía. As cousas máis negativas, que eu gosto, como todas as cidades, pero en Ourense tamén moi malo, ir á cidade, tamén é algo moi negativo, meterse en tanto tráfico que todos sempre vimos un pouco tolos, e pouca fidelidade, porque hai temporadas en que a mellor teñen menos ventas tamén, e eles non venden, pois non nos compran a nós. Ou como, por exemplo, fai unha temporada unha tenda de solos de mercar, porque tiña a distribuidora de Navarra que lle compraba, entón tiña pedido mínimo, e para pedirse ese pedido mínimo pedíalle máis a ela e menos a nós. Entón, a de que o produto local sería mellor para unha tenda, pois... Un minuto, nada. Mercado da Reserva de Biosfera. O Mercado da Reserva de Biosfera é unha aposta do Concello de Allariz polos produtos locais. É un mercado semanal que se fai os sábados pola mañá, é gratuito, e imos os produtores da Reserva da Biosfera que colle varios concellos en torno a Allariz. É onde máis vendemos, a mellor precio vendemos, é onde temos presencia co consumidor, é onde podemos invitar a vir a nosa explotación a que conoce o noso proxecto. É moi cerquiña, porque ali a 4 ou 5 kilómetros, e estuvemos desde que empezamos a vender. Al principio tiñamos menos, pois vendíamos menos. Ahora que temos un pouco máis, pois imos ali. O único problema que ten así un pouco é que hai que levar produto un pouco así sopesando o que os clientes que pode haber. Pero, bueno, co tempo tamén, máis ou menos, sabemos os clientes que temos, a época que estamos... Atiramos. Sí, atiramos moito, porque a verdade que me gusta levar a verdura recién collida e, sobre todo, traballar con produto moi fresco. Tamén outro que estamos desde os comezos é o grupo de consumo de Allariz, Agrelar, un grupo formado por alrededor de 15 familias, o que nós tamén formamos parte. Esta foto é nunha visita deste ano ás nosas hortas. Ofrecemoslle cestas abertas, nunca lle ofrecemos cesta pechada, nin hai ningún tipo de compromiso. Nós ofrecemos o produto que temos e eles collen o que queren, cando queren e o que necesitan, sí? Eso para nós pode ter cousas negativas, pero tamén como nos era un pouco difícil organizarnos e sen invernadero ter horta todo o ano, pois é unha liberación nun sentido. E os mércores que vamos á vila. Cousas máis positivas, coa empatía co proxecto, estamos dentro nós, pois falamos do noso proxecto, do traballo que temos e demais. Está aumentando en número dun tempo para aquí, xente que se está apuntando nova, é semanal, hasta antes de agosto era quincenal, pero empezamos a ofrecer e agora vamos todas as semanas. E o máis negativo que é traballoso facer as cestas, ou é máis enredoso ir facendo as pesadas, montando as cestas, e é pouco estable porque non hai compromiso. Tamén vendemos. Bueno, depois repartimos a domicilio os mércores en Allariz, temos 4 ou 5 casas e compartimos o reparto co grupo de consumo. Aproveitamos un viaxe e imos á vila e tamén o repartimos así. Tamén na casa tamén aceptamos as ventas e sobre todo que se vende moi ben na casa e o mel. Na contorna saben que somos apicultores e aí creemos que é ganancia todo, non? Porque nos veñen buscar os produtos a casa. En todo lugar ten horta, pero mel, non? E eso, traballo sobre sostenibilidade. E finalmente, o restaurante, que solamente temos unha
na vila de Allariz, que podía ser algo a explotar e máis, pero o bo que coincide os sábados, entón vamos ao mercado, levamos ao restaurante, o mesmo traballo de recoller, no mesmo día e demais, e hai pouca empatía e unha relación comercial, máis que nada. Fixemos para acabar unha gráfica, un resumen do tanto por cento dos ingresos que temos de cada dos 6 puntos de venta que vos explicamos. Isto de datos desde xaneiro a setembro deste ano, que estamos apuntando máis. E o meses que hai casi a metade do que gañamos ese sábado no mercado da Reserva da Biosfera. Un 10% o grupo de consumo, 7% o restaurante, que é un solo, 11% a casa o reparto a domicilio, un 1% o Cole de Xunqueira, que era a nosa aposta, ao final, todos aí no 1%, e as tendas o 22% dos nosos ingresos. E só así facer unha... decir que volvemos outra vez a facer unha horta máis variada, porque a verdade que a variedade é o que máis vende, como decías ti antes, non? E, por exemplo, este ano foi moi malo po mel, porque veu unha xeada moi forte na provincia de Ourense moi tarde, se levou a flor toda a primavera, e a seca acabou con mel. Pero, bueno, a horta foi bastante ben, entón, unha cousa por outra, sempre vas tirando para diante, non é un pouquinho a visión que temos. E nada máis, non? Creo que non.